podcast de hoxe é un dos máis especiais que temos nos últimos meses, nos últimos anos en Orgullo Galego. Sabedes que ao longo destes anos falamos sobre mitoloxía, lendas, historia, antropoloxía, bueno, lingua, temas moi diversos tamén de historia de Galicia. E hoxe vamos falar un tema moi especial, un tema moi interesante do que o que vos fala leva lendo moitísimos anos e que o noso entrevistado é un dos seus maiores especialistas, non? Un galego que estudou teoloxía e criminoloxía, que se especializou na criminalidade asociada ás crenzas. Dende 1992 dirixe El Ojo Crítico, que é a única publicación especializada na investigación crítica dos fenómenos en fala hispana, e tamén o blog El Archivo del Crimen. É autor de obras como Los Expedientes Secretos, El Secreto de los Dioses ou La Vida Secreta de Carlos Castaneda. É colaborador de revistas técnicas como Ciencia Policial, Guardia Civil ou Policía. Tamén foi asesor de series como Policías en el corazón de la calle, películas como Luces Rojas, é o contertulio máis veterano do programa La Rosa de los Vientos e Onda Cero. É un experto no mundo do misterio tamén aquí en Galicia, na nosa terra. Actualmente publica as súas memorias como investigador na colección Cuadernos e Campo. Ten un libro neses Cuadernos e Campo moi especial dun tema que vamos falar hoxe, Meigas, las brujas sabias, curanderas, chamanas e mujeres e poder en Galicia. Bueno, con todo isto non sabedes quen é, preséntovolo eu, ele é Manuel Carballal, e temos a honra de contar coa súa presenza no podcast de Orgullo Galego. Moi boas, Manuel. Moi boas, Borxa. Non sei se saludarte en galego ou en árabe. Asalamu alaikum, ya Sadiki Borja. Fáixeme raro verte aquí nun contexto tan urbanita despois de esa aventura no Tassili, en Arxelia, que compartimos, non? Sí, porque, bueno, para que non o saiba, no mes de xaneiro fixemos unha expedición ao Tassili coa Sociedade Antropolóxica Galega. Bueno, nos próximos meses vai sair todo o traballo e aí foi, quero dicir, coñecímonos nun lugar que, bueno, hai xente que se coñece en cafeterías, en discotecas, en librerías, por internet. Nos coñecímonos nun lugar que é a maior concentración de arte rupestre do mundo, non? Cuanto menos é curioso. É un bo sitio para coñecerse, penso eu, é moi original. Sí, e que, bueno, que tamén E ademais comentar... tamén ten moito que ver coa nosa terra, porque recorda cando xa voltábamos do Sí. Tadrab, do deserto, aqueles túmulos cheos de petroglifos que parecía que estábamos en Campo Lameiro ou en Mogor, que era alucinante atopar aquelo no desierto de Arxelia. A ver que facedes en Orgullo Galego, que se está destardando a empezar a sacar información, Sí, foi impresionante. Aparte, lembrome que Rafa dicíame, xa verás como vas a topar moitas semellanzas coa cultura do noroeste peninsular, e aí vai haber un gancho tremendo. Sí que había un gancho tremendo. Bueno, eu na casa dinme tamén que viñen tan impactado con iso como con certos trucos que nos fixeches ti tamén no deserto, ou mesmo coas historias que nos contaban sobre os ginas, non? A verdade é que foron uns días incribles. Eu, personalmente, dos mellores a miña vida. Aprendimos moito, a verdade é que aprendimos moito, como sei que a ti tes especial querencia por ese tema, a próxima ten que ser en Mongolia. A próxima expedición de Orgullo Galego ten que ser a Mongolia. Por suposto. Hai xente que cando é pequena, bueno, ten os seus soños, quere ir a certos sitios. O meu soño sempre foi ir a Roma e a Mongolia. O primeiro xa cumprín, agora queda Mongolia, que me consta por ti, non? Que é un lugar fascinante. Fascinante. O último lugar todavía sin explotar, donde hai moitísimo que ver. E tamén ten moito que ver, en Mongolia tamén tiñan as súas meigas, as súas chamanas, as súas mulleres sabias. Se ao final que todo converxe en Galicia, se que é a mellor terra do mundo, e as cosas como son. Eu levo, non sei, 2 ou 3 voltas ao redor do mundo e sempre me quedo con Galicia. Para mí, claro, o teño clarísimo. E que aparte, bueno, tú, que, bueno, tes tanto interese, tan experto neste mundo do misterio, claro, é curioso, non?
és un experto no mundo do misterio, pero e é xusto de Galicia, non? Que é unha terra que neste campo é unha auténtica mina. Claro, claro, eu, gracias a Deus que nacín en Galicia, eso teño que estar sempre agradecido, era o mellor lugar para nacer, porque en Galicia danse unha serie de circunstancias moi particulares, orográficamente, o noroeste da Península Ibérica, tanto Galicia como Asturias, xeolóxicamente é o máis antigo da Península Ibérica. O sea, que nós estábamos antes que todos os que viñeron detrás. Isto é así. E a que non lle guste que lle bota azúcar. Fomos o primeiro reino da Península Ibérica, non foron os cataláns, o sinto por eles, foi Galicia. Pero que ademais en Galicia está a terceira ciudade santa da cristiandade. Está Xerusalén, está o Vaticano, Roma, e logo está Santiago de Compostela. E Santiago de Compostela foi un pasillo no que durante séculos e séculos chegaron peregrinos, e siguen chegando todavía hoxe, de todos os currunchos do mundo que traen as súas propias creencias, as súas propias supersticións, e moitos deles, temos moitos exemplos, non, de peregrinos que chegaron a Galicia e xa non marcharon, quedaron a vivir aquí. Non sei se os acordaredes de Home, aquel hippie que teña na Sí, Costa da Morte aquelas pinturas extrañas. El chegou co Camiño de Santiago. Hai outro efectivamente. factor importantísimo, clave, fundamental, que o Tribunal da Inquisición de Santiago de Compostela foi o último que se constituiu en España. Ata ese momento, os procesos inquisitoriais de Galicia dependían do Tribunal de Valladolid, que non daba abasto Claro. para controlar todo o territorio. Entón, eso facía que eh, moitos xudeos que escapaban de Portugal, da Inquisición de Portugal, entraban por Galicia e traían tamén as súas creencias. Os barcos dos primeiros pastores protestantes que chegaban ao Porto da Coruña ou a Porto de Vigo tamén traían outra forma de entender o cristianismo. Entón, Galicia foi un pouco como o repositorio de moitas tradicións, de moitas creencias, dende sempre, dende o principio dos tempos. Claro. Supoño que eso, unido á orografía, que é moi importante, o clima, a orografía dun territorio, esas brumas que vemos ao amanecer nos valles de Ourense, esa néboa que xerou todas esas crenzas como a Santa Compaña, que son moi nosas, moi de aquí, ¿no? Todo eso fai que Galicia, dende o punto de vista do pensamento máxico, sea un lugar único no mundo, e que non hai outra cousa parecida. E sobre o que estabas comentando, reforza un pouco unha tese que eu defendo, non? Que Galicia, hai un tópico que di que foi un lugar sempre afastado do mundo e realmente nunca estivo afastado do mundo, sempre estivo conectado co mundo, non? Claro, porque é máis conectado que moitas outras cousas. Xa Claro, soamente polo Camiño de Santiago, que non somos moi conscientes hoxe, eh, entendo que xa estamos un pouco saturados do tema dos peregrinos, que vemos sempre as carreteiras cheas de sí, xente, de sí, estranxeiros e tal, pero eso, dende o punto de vista cultural, foi algo único na historia. Todos eses efectivamente. peregrinos que chegaban a Compostela, moitos de, ademais nun tempo en que a peregrinación era moitísimo máis dura que agora. Agora Efectivamente, tes albergues cada 20 kilómetros, tes 4 ou 5 albergues. claro, Sempre hai xente, pero no seu tempo era terrible, tremendamente duro, terriblemente duro chegar a Compostela. Eso facía que moita xente xa non se plantease afrontar o retorno, non? Porque non claro. había coche, non podes facer autostop, estamos falando dun tempo que ibas camiñando todo o tempo. E que Claro, toda esa xente, con esas linguas, tradicións, religións, crenzas tan diferentes, acabasen chegando a Galicia e deixando ese pozo, eso hace que sea antropolóxicamente tan rico a cultura do misterio en Galicia. efectivamente. Falando un pouco sobre toda esta cultura do misterio, do mundo sobrenatural, eu quería preguntarche, como comezou o teu interese por un mundo que hoxe é parte da túa vida? Pois por culpa da miña avoa, por culpa da miña avoa, porque a miña avoa materna pertenecía a esa xeración
na que na súa casa soamente existían 2 libros, non eran lectores, non eran aficionados da lectura, entonces en todas as casas de Galicia mínimo había 2 libros, a Biblia e a guía telefónica. Eso non faltaba. E claro, a miña avoa, cando eu era pequeno, cando era rapaz, para dormirme, acostumoume a escoitar, ela me leía capítulos da Biblia e me falaba dos milagres de Jesús, dos milagres dos santos, dos viaxes apostólicos dos santos, e claro, ela me inculcou, me implantou en realidade a vocación sacerdotal. Eu quixen ser cura por culpa da miña avoa. Menos mal que o que me leía era a Biblia, porque se o que me leyese fose a guía telefónica, pois querría ser telefonista, non sei, funcionario telefónico. Entón eu empecé a sentir interés polo mundo dos milagres, foi o primeiro que me chamou a atención, os fenómenos físicos dos místicos, as levitacións, os estigmas, a bilocación, todo este tipo de cousas, e alá por principios dos anos 80 empecé a escoitar na radio, existían moitos programas de misterio, pero programas nos que aparecían sacerdotes católicos, curas, moi coñecidos hoxe en día no mundo do misterio, o padre Pilón, o padre Novillo Paulí, o pai Óscar González Quevedo, o pai Salvador Freixedo, que era de Ourense, de Ribadavia, por certo, o Germán de Argumosa, que era teólogo. Eu os escoitaba falar das milagres dos santos e pensaba que a través, mira o inxenuos que somos de rapaces, non? Eu pensaba que estudiando os fenómenos paranormais iba a poder demostrar a existencia da alma e do máis alá, non? Entón, esa foi a razón pola que empecé a meterme no tema da parapsicoloxía, dos fenómenos paranormais, de todo este tipo de cousas, dende unha vocación sacerdotal. Sacerdotal. Sobre esa vocación, lémbrome que no Taxili contabas, non? Que tiñes esa vocación ata que te diches conta, se non lembro mal, de que o cristianismo era unha minoría neste mundo, non? Claro. O problema é que empecé a viaxar, e cando empezas a viaxar e tes outros referentes, a mente ábrese moito e daste conta que a mellor as cousas non son como te contaran. Hai un versículo na Biblia, no Evangelio según San Xoán, que di que pon en boca de Xesús: eu sou o camiño, a verdade e a vida, e nadie chegará ao Pai senón a través de min, non? Como que o cristianismo é a única opción. E no ano 1992 ou 92, 93, non recordo, fixen o primeiro viaxe fora de España. Xa estivera antes en Portugal, pero Portugal é como Galicia, non? En este caso non hai contraste cultural. Xa levaba tempo traballando en ONGs, en organizaciones humanitarias. Entón, ese ano fun con unha ONG que se chama Ayuda na Acción a Malawi, a África, que aí eso xa é un contraste moi grande con a nosa cultura. Foi o meu primeiro viaxe fora de España e de Europa. E claro, cando cheguei ao África Negra, a Malawi, tes que enfrentarte ao animismo, ás religións autóctonas africanas, non? A outra forma de entender a realidade, de entender o mundo, foi como un shock, foi algo moi traumático, porque eles nin siquiera sabían quen era Xesús de Nazaret. Claro. E falabas de Xesús, ese que é un futbolista o deportivo, Xesús, quen é Xesús? O Xesús de Nazaret, o fillo de Deus, pero cal deles? Como cal deles? Claro, nós temos a Changó, Batala, Eleguao, non, a ver, Xesús, o fillo da Virxe, e non sabían. Claro, eso significaría que eles xa estaban condenados a un inferno, según o dogma máis purista da teoloxía católica, porque non van a chegar ao Pai a través de Xesús, porque non saben que foi Xesús, que é Xesús, non? Claro. Entón, aquilo xa me obligou a replantearme moitas cousas. Logo está o tema dos fenómenos místicos, que todos os fenómenos místicos que recolle a tradición cristiá, os estigmas, a levitación, o don de linguas, a bilocación, todo eso tamén o fan os bruxos africanos, os místicos hindús de outras religións, non? Os sufís, islámicos.
Claro, este é un problema, xa no seu día, non me quero enrollar, se me enrollo moito me cortas. Nada, tranquilo. Temas complexos. Foi o Papa Benedicto XIV o primeiro que deuse conta de que cando empezaron as misións, os xesuítas, os combonianos, os dominicos, cando empezaron a viaxar a América, a África, a Asia, se atoparon con que había persoaxes que non estaban bautizados, polo tanto non eran Sí, cristiáns, pero que aparentemente producían os mismos fenómenos que os santos católicos. Claro, a santificación, cando falamos dun santo, para que alguén sexa santo, primeiro ten que ser beato. Para ser beato, para o proceso de beatificación, fai falta demostrar unha milagre, unho, ao sí, que sí, sí, sexa, sí. non? Para ser santo, dous. E de repente chegaban a India, os xesuítas, por exemplo, chegaban a India e atopaban a un sanyasi hindú ou budista que levitaba. Hostia, pero isto como pode ser se non está bautizado? Entón foi Benedicto XIV o primeiro que emitiu unha epístola papal dicindo que era responsabilidade da Igrexa aprender a diferenciar cales deses fenómenos poderían ter unha explicación natural, que é o que estudia para a psicología, e cales poderían apuntar a unha intervención do Espírito Santo. E esa é a razón pola que todos esos curas que acabo de mencionar, o Padre Sí, Pilón, o Padre Novello Paulí, etc., eran curas e eran parapsicólogos, porque son os máis interesados en discernir ata donde un fenómeno aparentemente milagroso podería tener unha explicación psíquica ou ser unha intervención divina. Así que claro. por aí é como cheguei eu a este mundo. E logo falaremos da revista El Ojo Crítico, non? Pero por entrar en materia, ti nos teus traballos tes un libro que eu recomendo a xente mercar porque é fascinante, que se chama Meigas, las brujas sabias, curanderas chamanas e mujeres e poder en Galicia. Eu sobre isto, sobre este tema das veigas, sí que che quería preguntar, así algo rápido. Para comezar, que diferencias hai entre unha meiga e unha bruxa? Porque realmente, bueno, teóricamente hainas, non? Bueno, só teóricamente, máis alá da lingua que falan, no fondo é exactamente o mesmo. E ademais igual de injusto. Claro, A Real Academia Galega da Lingua define meiga como persoa con coñecementos de medicina natural a quen se lle atribuyen poderes sobrenaturais que realiza curacións, adiviña o porvir, etc. Muller a que se atribuía un pacto co demo, cago na puta, un pacto co demo do que recibía poderes para realizar meigallos, adivinar o futuro, muller mala, os collóns, muller carai. mala que causa daño e provoca conflictos de maneira intencionada. E a RAE, a Real Academia Española, di que bruja, é sinónimo de embrujador que hechiza, persona a la que se le atribuyen poderes mágicos obtenidos del diablo, hechicero supuestamente dotado de poderes mágicos en determinadas culturas, mujer de aspecto repulsivo, mujer malvada, me cago no. Sí, sí, Todo no. mentira. O sento por a RAC e o sento por a RAE. Todo mentira. Porque Cando eu empecé esta investigación das meigas, xa o comentaba outro día contigo, sí, nunca chorei máis escribindo un libro que este das meigas. Porque cando ti tes a oportunidade de acceder, por exemplo, no Archivo Histórico do Reino de Galicia, hai máis de 20 procesos sí, contra meigas galegas. Cando ti les os interrogatorios e os informes xurídicos, é que non podes parar de chorar o que facían con estas mulleres. Todo o que nos contan nas películas, na literatura, nos programas de podcast, de YouTube, de TikTok, todo é mentira, todo. Nunca existeron eses aquelarres, nin covens, nin Sábat, nin o Arenal de Coiro, nin a Zugarramurdi, nin ningún lado. Todas eran mulleres inocentes, todas, as que foron procesadas como meigas e como bruxas fora de Galicia, todas eran inocentes, ninguna ellas adoraba o diaño, ninguna, claro. foron víctimas do maior feminicidio na historia da humanidade por culpa de
dun persoaxe moi concreto, dun dominico alemán, que foi o que escribiu El martillo de las brujas, que é o manual que utilizaban despois todos os cazadores de bruxas e de meigas. E claro, cando ti coñeces como eran os interrogatorios, ti, eu e calqueira confesaríamos que matamos a Kennedy ou as niñas de Alcácer ou a quen Claro, fose, non? Confesaríamos claro, calqueira cousa, que era o que pasaba con elas. Entonces, cando entras na letra pequena e ves a historia persoal de todas esas mulleres que foron detidas, torturadas, violadas, vejadas, asesinadas en claro. Galicia, e que non podes parar de chorar. E logo, Porque, ademais, eu tuve o privilexio de coñecer persoalmente as últimas meigas, e cando estaba entrevistándolas, cando as encuestaba, pensaba en aquelas outras mulleres, e claro, é moito máis fácil xerar empatía, non? E ademais de que a claro, miña introducción no mundo do misterio foi con unha meiga, a miña hada madrina, Josefa Losada, coñecida sí. como Casandra, unha amiga da Coruña, que rematou moi mal, terminou suicidándose, unha historia moi dura tamén. Claro, eu xa cheguei con moito bagaje ao tema das meigas, pero é moi duro, Claro. é terrible. Claro, porque, bueno, tú, nos teus traballos de investigación defínelas como sabias. Eu quería preguntarche, eso, que características tiñan estas mulleres, ás veces chamadas curandeiras, non? Tiñan un coñecemento ancestral. A min lémbrame moito a cando vemos estas fotos antigas e hai 70, 80, 90 anos desas mulleres facendo rituais de sanación para os veciños, preparando as ervas de San Xoán, non? Todo nun contexto rural no que tamén, bueno, non existía obviamente a sanidade pública como entendemos hoxe, non? Exacto, e non soamente a sanidade pública. Unha porcentaxe pequena, non é moi grande, das mulleres que foron procesadas primeiro pola justicia ordinaria, que é o máis terrible, e logo pasaban a Inquisición. É certo, é verdade, cando se di que a Inquisición non foi tan mala, como a xusticia ordinaria ou como a Inquisición en Alemania ou en outros países, é verdade, mataron menos, pero mataron. Claro, O sea, que non foron... É como se comparas a Andrei Chikatilo con Jack el Destripador. Home, Jack el Destripador matou 5, Andrei claro, Chikatilo matou 53. Pois, home, non era tan malo Jack el Destripador. Home, é unha forma de decirlo, pero sigue sendo diabólico, non? claro, No caso destas mulleres, non soamente que cando elas eran acusadas, incluso podían ser acusacións anónimas, inmediatamente se lle embargaban todo o que tivese, todas as súas riquezas. Simplemente eso xa era motivo de que algunhas destas mulleres, a falaremos, por exemplo, de María Soliña, que era unha viuda que tiña moitos cartos, e somente por eso, por ter moitos cartos, foi acusada de meiga. claro, Outras era porque exercían a prostitución. Entón, eran bruxas. Non, home, a quen tes que acusar é ao teu marido, que é o que te pon os cornos coa prostituta, non a prostituta, que non ten claro, culpa de nada. E ademais non ten outro modus vivendi, non? claro, Pero aproveitaban para acusalas. Outras eran por divorciadas, outras eran... E hai un pequeno porcentaxe que é ao que ti te referis, que eran mulleres normalmente de edad, que eran viudas, é dicir, tiñan edade e, polo tanto, tiñan moita vida. claro, Eran mulleres que perderan algún fillo, xa a taxa de morte de menores estamos falando do século XIV, XV, XVI, XVII, non era como ahora, non? Moitos claro, nenos morrían. E elas sabían o que era perder un rapaz, sabían o que era perder ao seu home, perder un fillo. Non, acabas de decilo, non existía a seguridade social, non tiñas a consulta ao ambulatorio aquí no pobo, e tampouco tiñas o psicólogo. claro, Entón, estas mulleres, pola súa experiencia vital, porque aprenderan, normalmente eran linaxes femeninos, no que as nais enseñaban ás súas fillas todo o que elas tiñan aprendido das súas aboas. Por exemplo, esas plantas medicinais, esas plantas que eran remedios naturais, ademais coñecían, porque, claro, todas vivían no rural, entón coñecían os problemas que tiñan os animais,
eran as primeiras veterinarias da historia, e logo, por esa experiencia vital de perder fillos, de perder o seu home, tamén coñecían os problemas da mente. Foron as primeiras psicoterapeutas que existeron no mundo, non? Entón eran as sabias, meiga significa sabia, eran as sabias do pobo as que acudía todo o mundo para pedir consello non soamente por un tema de enfermedades, senón tamén por un tema de angustia, por un tema de consuelo, e tamén, como coñecían os remedios naturais, por exemplo, coñecían as plantas abortivas. E ademais de asistir nun parto, de ser as parteiras, tamén en algún caso, cando a muller non quería, polo que fose, non quería ter o fillo, pois elas tamén podían facilitar esos abortos naturais, non? Outra cousa que a Iglesia non lle facía nin pizca de gracia, lóxicamente, non? E todavía hoxe. Entón, todos eses elementos que fosen curandeiras, que fosen compoñedoras, que fosen parteiras, que fosen psicoterapeutas, nas que tiñan algo que ver con ese mundo, xa era razón suficiente para acusalas de bruxas e de meigas, non? Pero no outro porcentaje, en moitos casos non tiña nada que ver con eso, eran mulleres normais, viudas ou prostitutas ou o que fose. Claro, porque a min algo que me sorprendeu moito do teu traballo, non, é que por unha parte podían acusarte dende o anonimato e por outra parte ti contas como a xustiza ordinaria realmente foi moitísimo máis salvaxe que a propia Inquisición. Sí, porque a Inquisición española tiña uns protocolos moi detallados de interrogatorio, e que isto de interrogatorio tamén é de tortura, pero eles chaman interrogatorio a iso, non? Entón, dentro da Inquisición non podían facer sangue, se de repente no medio da tortura pois había sangue, paraban, curaban a acusada e logo voltaban a empezar. A sesión de interrogatorio non podían pasar dunha hora, o sea, tiñan unha especie de límites. Na xusticia ordinaria non, na xusticia ordinaria valía todo. Podían desmembrarte, podían torturarte de todos os xeitos posible durante unha hora, 2, 3, 4, 5, da igual. O terrible, ti pensa un momento nestas mulleres, a maioría delas xa eran mulleres de certa idade, non? Pensa, eu sempre son un pouco cabrón, o recoñezo, pero eu sempre que falo desto digo, pensa na tua nai ou na tua avoa. Imagina ahora que chega detida a unha cárcel secreta da Inquisición ou a un tribunal da justicia ordinaria. O primeiro que fan é desvestila totalmente, porque esa desnudez, ademais de ser moi humillante, xa acusa o efecto psicolóxico, non? Logo te colocan nun potro, por exemplo, ou nunha garrucha, que son técnicas de tortura que hoxe, en este momento, estánse a utilizar todavía, por exemplo, nas cárceles israelís, cos presos palestinos, porque son moi baratas e moi eficientes. A garrucha é meterte as mans por detrás, esposarte por detrás, botar unha polea, unha corda por unha polea no teito da prisión, e levantarte do chan coas mans por detrás, co cal se te descoyuntan os ombros, é moi doloroso, pero non gastas nada, non necesitas nunha batería para facer para electrocutarte, non? Pois isto xa o facía a Inquisición coas nosas meigas, a garrucha, ou o potro, que o potro te ataban nunha especie de mesa camilla, empezaban a tensar os pés por un lado, as mans por outro, e iban descoyuntando todos os osos do corpo. Claro, ti pensa ahora na túa avoa ou na túa nai en esa situación espida, aí con estos bárbaros facéndolle de todo, e hai unha trampa que a min cabreame moito, xa falaremos deso si queres, oficialmente, é o que di sempre a Iglesia e os historiadores cómplices da Iglesia, din, a ver, que en Galicia soamente se quemou viva unha meiga, en Santiago de Compostela, no que hoxe é a Praza de Cibeles, o sea, cando calqueira amigo de Orgullo Galego pase por Santiago e chega a Praza de Cervantes, de Cervantes, e ve ali no medio da plaza esa ponte que hai cunha escultura de Cervantes, ali, nese obelisco, era donde a Inquisición
Iso era un mercado de abastos antiguamente, e aí é onde se quemou a unha muller que eu sempre digo que é 3 veces mentira o que din dela, porque din que a única meiga galega quemada, a única meiga quemada en Galicia, e primeiro, non era galega, era portuguesa, segundo, non era meiga, fora prostituta, e terceiro, non foi a única, porque a Inquisición quemou a esta muller aí, pero logo hai moitísimos casos que aparecen reseñados en algúns documentos históricos de quemas de bruxas en Galicia que eran realizadas polos veciños. Eso o vemos moitas veces, cando os veciños de repente señalan a unha muller, esta é a bruxa, esta é a que ten a culpa de que morran as vacas ou de que non paran os cabalos, as yeguas ou tal, hai montones de casos de mulleres que foron executadas polos seus veciños porque pensaban que eran meigas. Ademais, hai casos documentados, eu menciono varios, de mulleres que morreron na cadea, nesas prisións, por as enfermedades, pola tortura, porque non sobreviviron, sobre todo cando eran mulleres maiores. Claro, ti empezas a torturar a unha muller de 60, 70 anos e aínda que ti non a quemes viva, terminas matándoa. E logo hai un par de casos que localicei nos arquivos terribles de mulleres de meigas que morreron cando intentaban escapar da cadea. Que saltaban dende un torreón dunha prisión, dunha celda da Inquisición, e claro, matábanse, normal, a desesperación, ¿no? Así que é incontable o número de mulleres que morreron en Galicia acusadas de meigas. Eso de que solamente morreu unha, a da Praza de Cervantes, é mentira, é falso. Porque todo isto entendo que está recollido, non, no Arquivo Histórico do Reino de Galicia, e logo que ti falas en moitos, realmente igual o máis popular non foi o caso de María Soliña, pero hai moitos máis, non? Claro, María Soliña é a máis coñecida porque ten cancións, ten poemas, ten películas, e máis, incluso ten un monumento, o único monumento a unha meiga en Galicia é un monumento a María Soliña. E a historia de María Soliña é moi paradigmática porque ela estaba casada e tiña ella unha boa familia. De feito, o seu marido e o seu irmán montaran unha cooperativa de ópticas ali na península do Morrazo, unha cooperativa de pesca ali no Morrazo. E de repente chega unha invasión de piratas berberiscos que entran como un elefante en unha cacharrería, arrasan con todo, eso todo está moi, moi documentado, temos os listados das casas que foron quemadas, a xente que morreu, está moi documentado ese asalto dos piratas, non? Sí. E nese asalto morren o seu marido e o seu irmán, e ao seu sobrino o levan de esclavo, o secuestran, que era outra cousa que hacían os piratas, o levan de esclavo e xa nunca máis supo dele. Entón, de repente, ela queda como heredera dunha fortuna. De repente tiña moitísimos cartos, ademais hai moita documentación histórica sobre ese tema, como a familia de María Soliña fora a benefactora da igrexa, pagara as reparacións de varias capillas, a que tiñan cartos, non? Entón, claro, de repente a xusticia ordinaria ve que esta muller queda sola cunha fortuna, pois é meiga. É meiga e xa verás como va a confesar que é meiga. Efectivamente, acollen, a metan na sala de interrogatorios, a destrozan, a despedazan, e ela confesa todo, claro. Además, hai testimonios que é terrible, que cando lees os procesos é sangrante, sangran os ollos. Hai xente que decía, que declaraba, no, sí, claro, ela pola noite a veía, estaba camiñando soa pola playa e falaba sola. Con quen falaba? Pois estaba falando co diaño, estaba falando co demo. No, coño, estaba na praia donde mataran ao seu marido e ao seu irmán e donde secuestraron ao seu sobrino e iba a rezar ali. Claro. Pero claro, cando te meten no potro, ti recoñeces, sí, eu estaba invocando a Satán, estaba invocando a quen fose, a que ti quera, pero para xa de torturar. E primeiro a tortura a xusticia ordinaria, que lle saca todos os cartos, logo a pasan a Inquisición, que este era un proceso moi habitual,
e non sabemos que pasou con María Soliña, non queda constancia si morreu na prisión, porque xa tiña, era unha muller de idade avanzada, non sabemos se morreu na prisión ou se morreu pouco despois de salir da prisión por causa das Sí, torturas, das heridas da tortura, ¿no? Pero vamos, é un caso paradigmático e hai outros casos como ela, de mulleres que o seu único pecado é que quedaron viudas con moitos cartos. E como, claro, claro, a primeira medida da xustiza era embargar todos os bens, coño, podían facelo agora con todos os corruptos que estamos vendo na televisión, ¿no? Que o primeiro que tiña claro, que facer é embargar sí. as contas en Suiza. Pois isto é o que facía a xustiza naquela época. Claro. E eu unha pregunta que me fago é, que facían por unha parte co corpo das meigas unha vez eran asasinadas ou que pasaba coas que non eran asasinadas? Quero dicir, que pasaba con elas despois? Como se chama? Non recordo, joder, nin castelán nin galego, como se chama? Cando te condenan a marchar fora da túa cidade. A Sí, desterro, Desterro, desterro. sí, O desterro era o primeiro, vamos, o básico. Logo sí, estaba a humillación pública. Na Catedral de Santiago, eu cada vez que paso pola Catedral de Santiago, dame moito noxo, porque non podo olvidar os procesos inquisitoriais que leí no seu día, nos que se conta como a estas mulleres, despois de torturalas para que confesasen, e hai casos de verdad, Borxa, hai casos terroríficos, o tipo de torturas que facían, como as despedazaban literalmente. Hai para mí, un dos mellores, o number one, neste tema é Bernardo Barreiro, que publicou un libro que se chama Brujos y astrólogos de la Inquisición de Galicia y el famoso libro de San Cipriano. sí. Bernardo Barreiro accedeu tamén a todos esos informes judiciais e ademais fai unha descripción de algúns casos terribles. Fala dunha muller, por exemplo, que despois de estar durante meses torturada pola justicia ordinaria, a entregan á Inquisición. E cando ela chega, el utiliza unha expresión algo así como era como un cachorrito desvalido, encogida, arrugada, porque xa sabía o que lle esperaba. Es que isto é o peor de todo psicolóxicamente. Sí, Levan tempo torturándote uns e agora sabes o que te espera. Agora van a facer o mesmo os da iglesia. Eso é para terrorífico, é devastador, non? Entón, aínda que non te matasen, e aínda que poidese sobrevivir á tortura, o primeiro era o desterro e a humillación pública. A humillación pública consistía en que na Plaza do Pobo te desnudaban diante de todo o mundo e tiñas unha condena de latigazos, por exemplo. 100, 200 latigazos, que non é unha coña que te sí. den 100 latigazos, No, no. E despois, o tema do San Benito. O San Benito é un hábito penitencial. Aquí en Galicia, en Pontevedra, hai unha colección alucinante de San Benitos, nos que en algúns deles temos, atención a isto, no mesmo San Benito, que logo tiña que estar exposto na parroquia do teu povo para a túa vergoña e a de toda a túa familia durante xeneracións, que todos señalaren, mira, esos son os fillos, os netos da meiga, esos son os sobriños da meiga. O sea, é unha condena para toda a familia, non? E algúns desos San Benitos, eu reproduzo algúns no libro, tiñan o nome e apelido da meiga e hai un retrato. É dicir, temos a cara, temos o retrato de algunha desas mulleres torturadas pola Inquisición. E logo xa, co tema do destierro, claro, esas mulleres podían morrer en calqueira parte de España ou de Portugal ou tiñan que dedicarse á mendicidade porque xa estaban estigmatizadas para toda a vida. Era un final moi triste para todas as mulleres Claro. que non fixeron nada nunca, porque nunca existeu o culto a diaño. Ata 1950 e tantos, ata mediados do século XX, no, cando se constituye a bruxería vicana, aí é cando se empezan a facer os coven, os aquelarres, as convencións de bruxas. Eso é o que enturbia
a memoria das bruxas e das meigas daquela época, pero nunca existiu naquela época, ninguna adoraba o diaño, pero vamos a ver, si les os procesos, incluso nas curandeiras, nas que eran curandeiras, cando as interrogan, e usted intentaba curar a estos clientes, e como facía? Pois eu coa cruz de Caravaca, lendo a Biblia, rezando o rosario. Pero que merda de satanista vas a ser ti se estás rezando o rosario e utilizas a Virxen ou a cruz de Caravaca? Entendes? Claro, O sea, claro. incluso esas nunca existiu esa imaxen que o cine representa dos aquelarres, de que adoraban o diaño. É todo mentira, é todo unha patraña. Claro. De feito, ti que opinas un pouco sobre todo este tema, especialmente no País Vasco, que se fala dos aquelarres, incluso toda esta zona de Zugarramurdi, en Navarra, pensas que está todo moi exagerado? Non sei, como ves ti? Absolutamente, totalmente. Ademais, o proceso de Logroño, o proceso de Zugarramurdi, marcou un antes e un despois na figura, no tema da bruxería, porque ali xa perderon o norte, aí se lles foi a man e quemaron viva a un montón de xente, todas inocentes, porque no Tribunal da Inquisición de Logroño había 3 inquisidores, non? Mm. Ali precisamente chegou o que despois se chamou el abogado de las brujas, que é o que marcou un antes e un despois, porque aplicou un método científico, investigación científica ao tema da bruxería, e aquelo cambiou totalmente o paradigma en España. Pero chegou tarde. Ele estuvo sempre moi arrepentido por chegar tarde. Cando ele é designado, el termina os seus estudios de teoloxía e o mandan a Logroño, o Tribunal de Logroño. Ele chega ali un rapaz, atópase con 2 inquisidores moi maiores que levaban toda a vida loitando contra as bruxas e participa no proceso, el asina as execucións. Por eso digo que se sentiu culpable toda a súa vida. E asiste a quema, que os queman vivos, un montón de xente ali, que ademais era un espectáculo, o sea, hoxe temos nos arquivos a contabilidade das tabernas, dos mesóns, das pousadas, que se cheaban de xente que iba dende toda España para asistir ás execucións. É terrorífico. Sí, É sí, o que pasaba no Antigo Oeste, cando iban a colgar a alguén, non? Ao foraxido, que iba todo o povo, ou en Francia, coas guillotinas, non? Pois vamos a ver o espectáculo aí, comendo palomitas. Pois imagínate o que será ver como queman viva a unha muller. Entón, este home, que se sentía moi mal, con toda a razón do mundo, decidiu intentar demostrar que eran culpables. Eu supoño que un pouco para lavar a súa conciencia debo pensar, bueno, pois vamos a estar seguros de que fixemos o correcto, non? claro. E fai un viaxe de 2 anos por todo Euskadi, Navarra, por toda esa zoa, interrogando os testigos, buscando probas científicas, e darse conta de que o primeiro problema era que o que pasaba en Galicia, os inquisidores non falaban galego, as meigas non falaban castelán e tiñan traductores. Claro. En Euskadi moito peor. As Claro. bruxas, as supostas bruxas, non falaban euskera, os inquisidores falaban castelán e tiñan traductores. Claro, ti cando ves as actas das traduccións, dices, me cajo na puta. Cando lle preguntaban a unha muller, despois de torturala, bueno, ¿y dónde usted se reúne con el diablo, con el macho cabrío? Claro, a muller, que era unha campesina de Zugarramurdi, decía, coño, pois o macho cabrío, cabrón, no pasto das cabras, porque é o que monta as cabras para ter fillos. Eso é no pasto, no campo do macho cabrío, que en euskera é o aquelarre. Aquelarre, o sea, que ustedes se reúnen para adorar al diablo en el aquelarre. Claro, e a pobre muller decía, claro, sí, nos, co macho cabrío, o cabrón, que folla as cabras, pois é no campo das cabras, onde vai ser? Claro. Eso queda para a historia, aquelarre, sinónimo de reunión de bruxas, e cando ti vas a Zugarramurdi, que agora xa está todo hai un museo que non está mal, pero logo xa está todo cerrado para o turismo, ti para chegar ao aquelarre, ou ao campo onde estaban
as cabras, tes que pagar unha entrada, ali hai unha cova moi grande que chaman, me cago na súa puta nai, chaman a Catedral do Diaño. Aquí es donde las brujas invocaban a Satán. Jamás, nunca en la historia nadie invocó a Satán en esa cueva. Esa era a cova donde metían, cando chovía, metían o ganado, pues como en Galicia, como que cualquier lado, ¿no? Pero eso quedou no imaginario popular aquelarre, reunión de bruxas, no, aquelarre é campo do macho cabrío. E o macho cabrío é o cabrón, o masculino das cabras, non ten nada que ver, e así todo o demais. Claro. E ti algo que me viña a min á cabeza, pensas que en Galicia hubo máis incidencia desta que chaman bruxería respecto de outros territorios do Estado ou realmente é un mito que foi exagerado entre dese tópico tamén que serviu para promocionar o turismo, non? De Galicia terra meiga. Bueno, a ver, eso non é un mito. Galicia é terra meiga, pero vamos, absolutamente, eso non ten nada de mito, é máis máxica que nada. O que pasa é que estadísticamente en Galicia hai un número menor de procesos de bruxería, pero porque a Inquisición chegou máis tarde que en ningún outro lugar. Claro. O sea, cando Felipe II dase conta que ademais el, primeiro, era moi beato, a colección de reliquias que ten no Escorial, no Palacio do Escorial, é increíble. El coleccionaba reliquias de santos de todo o mundo, ten miles de reliquias de todos os santos, o sea, era moi crente, e todo este problema ven polo tema do protestantismo. O sea, o que lle preocupaba realmente ao rei non era tanto o tema da bruxería como o tema dos protestantes que empezaban a recalar en Galicia por Vigo e por A Coruña, que chegaban de Irlanda ou de o Reino Unido traendo o protestantismo. Claro, eso atentaba contra a nai da Igrexa Católica, ¿no? E logo temos o problema por abaixo dos xudeos que escapaban tamén da purga de Portugal, entraban en Galicia por Pontevedra e por Lugo e por Ourense. Entón chegou un momento en que dixo, bueno, xa non basta con que Valladolid cubra todo o territorio do noroeste de España, hai que montar un tribunal da Inquisición en Galicia. E tiveron moitísimos problemas, tiveron que facer 3 intentos, porque cando fan o primeiro intento, a sede da Inquisición en Galicia estaba no que hoxe en Santiago de Compostela, a praza de, creo que é a praza de Lugo, donde está o Hotel Galicia. O Hotel Galicia, eso foi a casa da Inquisición. Pero tiveron moitos problemas porque a Igrexa en Santiago non quería a Inquisición, non quería que chegase desde Madrid os inquisidores, porque eso era repartir o pastel do poder da Iglesia. Entón, é super interesante esa historia dos rifirrafes que tiveron. Logo, ademais, había outro problema orográfico. A Inquisición necesitaba ter informantes en todas as aldeas, en todos os povos. Claro, o problema de Galicia é que a poboación rural está tan desperdigada que en Galicia 4 ou 5 casas xa montan unha parroquia. Entón, non había forma humana de ter informadores en toda Galicia. E repito, fixeron falta 3 intentos para que quedase finalmente constituído o Tribunal da Santa Inquisición de Galicia en Santiago de Compostela, pero foi o último en chegar. Xa levaban anos e anos, décadas e séculos coa Inquisición no resto de España. Eso que xustifica que non tengamos tantos procesos documentados como no resto de España. Claro. E entrando un pouco no final deste bloque, non? Ti, como dicías ao comezo, puideches coñecer a algunhas destas mulleres, non sei se chegaches a coñecer a algún descendente destas sabias, tamén se atopaches casos inexplicables ou incluso casos nos que fixeran moitos cartos en base a enganar a xente. Non sei, contanos un pouco a túa experiencia xa con esa contacto coas informantes que tiveches, non? Sí, mira, eu as diferencio no libro, o libro o divido en partes, non? A primeira parte é as historias de esas mulleres que foron víctimas da Inquisición, as meigas de ayer. Sí, ademais o chamo así, meigas de ayer. E aí falo de
Beatriz Fernández, de Basquida García, de Las Meigas de Cangas, de María Soliña, de Magdalena de Peneiras, Lucía Fidalgo, María Rodríguez, bueno, das clásicas, non? Que aparecen nos procesos da Inquisición ou da Justicia Ordinaria. E logo hai unha segunda parte que chamo as meigas de hoxe, que son as que eu coñecín personalmente, empezando por Casandra, pola miña meiga madrina, pero coñecín a Filomena, a Corva de Pardemarín, a Carmen Moitoiro, a Florinda Rodríguez, a Xabia de Goiás, que era fantástica, a Udulia Canda, a Isolina Camiña, a Carmen Xoane, a un montón de mulleres que eu pude encoller a finales do século XX, que xa morreron todas elas, e que todas elas, ou a inmensa maioría, a Corva ou a Xabia de Goiás, aprenderan o seu oficio das súas nais, que o aprenderan das súas aboas. Por usted decía que son linaxes femeninos que iban pasando. Claro. Eu recordo con Florinda Rodríguez en Goiás, que un día que chegamos ali, Carlos Fernández e Maseu, estaban as súas fillas por ali, ¿no? Correteando. Entón lle decimos, hostia, Florinda, que ben, non? E tes fillas e tal, elas van a heredar este linaxe. E me decía Florinda, que carallo, se están todo o día co teléfono, co YouTube e tal, e non queren saber de plantas, nin queren saber... Entón, eu son moi pesimista. Isto era un coñecemento de outro tempo, no que non había o entretenimiento das redes sociais, Claro. en que esta frase de Florinda da Xabia de Goiás creo que é moi sintomática, non? As minas fillas, isto de salir ao monte a que lles explique para que cada planta, os equinoccios, os solsticios, elas están moi ocupadas co YouTube ou co TikTok e non teñen interés por eso. É que realmente, bueno, mudou o contexto social, morreu esa sociedade rural, polo tanto, bueno, hai xente a día de hoxe, non? Pois que se autodefine como bruxas tal cual, pero ti pensas que realmente isto vai morrer se non morreu prácticamente, non? Eu penso que xa morreu. Hai algunha referencia de algunha muller maior na provincia de Pontevedra, por exemplo, pero eu non as identificaría coas meigas galegas tal e como as coñecemos, non? Esa imaxe. Porque logo tamén hai un capítulo moi largo no que falo da picaresca de mulleres que son videntes, que son cartuxeiras, que son espiritistas, que elas se autodenominan a si mesmas meigas, pero que fan é como calqueira vidente, botar as cartas, ler a man, eso non forma parte da nosa tradición galega. Entón hai moitísimas moi conocidas, Paula dos Anjos, Rosa Mirón, Carmen Balseiro, Finila Mora, Rosa Alonso, moi coñecida en Vigo, que tamén coñecín a todas estas, pero estas eu non me atrevo a chamalas meigas, aínda que elas, penso que máis por unha cuestión comercial, elas a sí mesmas sí se definen como meigas, pero non, eu non lles concedo ese calificativo. E a min hai algo que sí que me interesa moito, e é que ti entrevistaches, non, a Gustav Henningsen, que é o autor do libro Abogado das Bruxas, que, bueno, é un referente en Galicia por todo o seu traballo de documentación no campo antropolóxico, de ritos, crenzas, e mostrar esa Galicia que xa non existe, non? Pero, como digo, tiveches a posibilidade de entrevistalo. Sí, lo tuvimos en La Rosa de los Vientos, nun programa que levo moitos anos colaborando en Onda Cero, cando presentou o seu libro, El abogado de las brujas, que é unha delicia, que é imprescindible, que é unha auténtica maravilla, e ademais é moi interesante porque el terminou en Galicia, isto non o sabe todo o mundo, gracias a Julio Caro Baroja, a quen tamén tive unha oportunidade de entrevistar pouquiño antes de morrer, o tivemos na televisión de Galicia, nun programa que facíamos alá polos anos 80, cando chega Gustav Henningsen a España, el quere facer a súa tesis doctoral sobre o tema da bruxería. E claro, cando un estranxeiro chega a España e busca información sobre bruxería, o primeiro que salta é Zugarramurdi, os procesos de Logroño e de Zugarramurdi. Entón, el vai falar con Caro Baroja e plantealle que quere facer a súa tesis sobre a brujería, que interesante isto de Zugarramurdi e tal. E como Caro Baroja tenía un pouco o patrimonio, a exclusividade, isto pasa no mundo académico, non? Cando ti estás investigando un tema,
non queres que veñan outros aí a meter os fociños, a ver se van a topar algo que ti non biche, e ao final te levantan a presa. Entón foi Caro Baroja o que lle di, no, home, no, isto de as brujas de Zugarramurdi, isto está moi visto, tira para Galicia, vete para Galicia, que ali hai moito tema, coas meigas e tal. E gracias a Deus que lle dixo eso, porque entón, el aséntase en Galicia durante varios anos, fai un traballo antropolóxico brutal, documentando as crenzas, non só as meigas, sino toda a antropoloxía, os rituais, bailes, cánticos, hai unha cantidad de datos brutales que temos gracias a Gustav e el pasou moitos anos aquí en Galicia documentando o tema das querencias galegas e das meigas tamén, e logo xa vai a Zugarramurdi e ao final terminou sacando as vergoñas a Caro Baroja porque efectivamente atopou cousas que non vira e corrixiu tamén algúns errores que cometera Julio Caro Baroja, que é o coñecido, non? É o famoso, pero gracias a aquel temor de Caro Baroja o tivemos aquí en Galicia uns anos, eso é moi bo para todos nosotros, porque rescatou cousas que de outros xeitos estarían perdidas. Efectivamente. E antes de pasar a outra parte, eu sei que te quería preguntar, non, si pensas que o teu libro puido cumprir de algún xeito un papel de resignificación, non, de todas estas persoas que tanto, bueno, sufriron o fanatismo naquela época, non? Home, pois non, porque o meu libro non coñece ninguén. Eu autoedito, fago 300 exemplares, 400, non tampouco ten unha difusión, non podes competir con todas as grandes editoriais que siguen mantendo os mismos mitos, as mismas patrañas, as mismas tonterías sobre as bruxas que adoran o diaño, que reuníanse no arenal de Coiro, que untábanse un alucinógeno nas súas partes. Todo eso é mentira, non ocorreu nunca. Hai análisis químicos dos supostos ungüentos alucinóxenos e non eran alucinóxenos, nunca se atoparon. Todo eso é mentira, non porque non iban volando a ningún aquelarre para adorar o diaño, porque non adoraban o diaño, porque eran máis católicos co Papa, esas mulleres, porque o que intentaban era facer o ben cos rosarios, coa Biblia, co pasteco, as pastequeiras, por exemplo, que hasta tiñan as pastequeiras, o párroco lles daba a chave da igrexa e facían os 6 rituais dentro da igrexa, pero que carallo de adoración ao diaño, ni que tontería, todo mentira, todo unha patraña, non? E claro, ti non podes competir coas grandes editoriales, os grandes medios e sobre todo a industria cinematográfica que todavía hoxe sigue perpetuando ese estigma satánico sobre esas mulleres que nunca fixeron nada malo, que todas elas eran inocentes. De feito, por exemplo, cando falamos que, bueno, as bruxas aparecen na noite de San Xoán e os aquelarres e tal, realmente, cando no San Xoán vemos que hai ritos que están recollidos xa hai 1000 anos, este tema, non, en concreto das bruxas e os aquelarres, posiblemente sexa algo recente dos últimos, igual, 200 anos, non? Moito menos. Todo isto empeza nos anos 50, cando un sinvergoña, un carabecona, un estafador en Inglaterra, monta unha historia que se chama a bruxería Wicca. A mediados do século XX, é certo, e aquí en Galicia hai moito que decir sobre eso, algunhas antropólogas e algunhas arqueólogas comenzaron a atopar indicios de que nas religións primitivas o liderazgo religioso o tiñan as mulleres. É moi razonable, porque as mulleres eran as deusas creadoras de vida. Te imagina neses abrigos nos que estivemos en Tassili, en Arxelia, fai moi pouco, non? Ali hai unha tribu de homes, fai 10.000 anos, 12.000 anos, que cazan, que conviven, que fan un lume ali para cocinar, e de repente unha hembra desa comunidade empeza a engordar, e aos 9 meses saca de dentro de sí unha criatura viva. Hostia, como non vas a adorar a muller como a deusa creadora? As primeiras dousas, temos un montón de Venus prehistóricas en todo o mundo. É o lóxico, a intermediaria do sobrenatural ten que ser a muller.
Entón, claro, hai algunhas antropólogas, falo de traballos académicos, que reinterpretaron pinturas rupestres, petroglifos por todo o mundo, nos que elas deducían que ese protagonismo orixinal é da muller, a chamana, a santa, a mística, a deusa, non? A mediados dos años 50, un espabilado colleu todo eso para montar unha especie de sectas, que así eu o sinto, porque teño moitas amigas que son bica, que son bruxas viquianas, pero é así. Este tío se montou o harén para follar, basicamente. Non xa, hai máis. Entón, el exaltaba a deusa creadora, a muller como protagonista, claro, para ter o seu harén, porque ao final o sacerdote era él, coño, pero se o liderazgo é delas, que pintas ti aí? claro, Como o deus macho, o macho cabrío, el poña uns cornos, e dai nace toda esa reinterpretación da bruxería que é moi recente, dende os anos 50 do século pasado. Non fai ni un século. Este tío foi o que inventou eso da bruxería vica, dos vicanos, toda esta historia, e aí sí organizaba encontros nunha fogata, onde un montón de mulleres desnudas bailaban, e esa imaxen que é moi recente é a que xa. se superpone a verdadeira imaxe histórica das nosas mellas, que nunca fixeron nada parecido. Claro, claro. A verdade é que é un tema moi interesante que dá para falar moitísimo. Eu, a xente que nos está a escoitar, así que recomendo pois que se faga co teu libro, non? Pero, bueno, é algo que poderíamos seguir falando moitísimo máis, pero tamén me interesa pasar ao segundo e último bloque, que non por ser moito máis curto é menos interesante, que é o bloque, digamos, vamos a chamalo así, do bloque OVNI, non? E aquí sí que quero que nos fales, quero centrar este bloque niso, que nos fales dun xeito breve, non? De Óscar Rei Brea, que a quen ti defines como o inventor da ufoloxía, non? E que se lle definiu como o galego sabio. Se eu recordo a túa cara cando falábamos en Tassili do gran Sí, deus marciano, de onde ven eso dos marcianos, que Henry Lott os definiu así cando no ano 56 chegou a súa expedición, e que ten moito que ver con Galicia, isto non o sabe ninguén. Resulta que hai un home moi injustamente descoñecido. Se Óscar Ribrea, en vez de galego, fose americano, canadiense, alemán, xa tería 4 series en Netflix, 3 documentales, unha calle na Coruña, ou unha avenida, que é o que merece. Óscar Ribrea foi un tipo que no ano 1943 era menor de idade, todavía naquella época, el tivo que mentir na súa idade, un grupo de rapaces, de amigos do seu barrio, na Coruña, claro, como calqueira adolescente, como pasamos todos, non? Ti a esas idades o que queres é vivir aventuras. Ti ves películas de Indiana Jones ou non sei, bueno, naquela época non, pero de Roberto Alcázar e Pedrín ou les cómics, e ti o que queres é vivir aventuras. Eles estaban pensando en irse a montar unha expedición ao Amazonas, e de repente aparece na televisión, nos medios de comunicación, estalou a Segunda Guerra Mundial, e o goberno de España chamaba aos mozos que quixeran ser voluntarios para loitar contra o comunismo a alistarse na División Azul. E, efectivamente, o goberno de Franco, aínda que non participou, nunca tomou partido na Segunda Guerra Mundial, en realidade se o fixo, cando mandou a miles de rapaces españois a loitar ao frente de Leningrado contra os rusos, contra o exército ruso. E Óscar Reibrea e 17 rapaces máis, amigos seus, marcharon ali como divisionarios. No ano 1943, estando xa no frente de Leningrado, 7 deles ven unha cousa rara no ceo. El non a viu persoalmente, pero o contaron, non? Que viran un disco plateado en medio dun combate aéreo entre a Luftwaffe, os avións alemáis e a aviación soviética. Aquelo quedou como unha anécdota do exército, non? Como os contos da mili que contaban os nosos pais. Cando el volta a Galicia, a División Azul desmobilizada, volta na Galicia, no ano 1945, 2 anos despois, son os seus propios pais os que ven unha cousa moi rara nos ceos de Galicia. Estamos falando, quero recordar, que é o 15 de agosto de 1945. Entón, Óscar Ribrea, que ata aquel momento
tiña claro que aquel pratiño voante debería ser algunha arma secreta alemana, estaban empezando a diseñar os primeiros avións a redacción, os meses 1262, os primeiros misils, as bombas volantes, a V1, a V2, todos pensaban que era algunha arma secreta nazi. Claro, pero co dos seus pais, el pensa, hostia, non ten sentido que aparezan avións, armas secretas nazis na Coruña no ano 45, que se rematou a guerra. E a partir dese momento, el, 2 anos antes de que comence o fenómeno social dos pratiños volantes, empeza a recoller casos de cousas raras no ceo, é o primeiro no mundo, desde logo é o primeiro en Galicia, eu penso que o primeiro no mundo en empezar a facer o que hoxe chamamos ufoloxía. E cando no ano 47 xa empezan a publicarse na prensa galega artículos que falan dos pratiños voantes en Estados Unidos, el di, hostia, xa sei o que estou investigando. Estos son os pratiños voantes. El era xefe de radiosondeo do Centro Meteorolóxico de Galicia. Era un tío que tiña formación científica. Bueno, ganou premios de astronomía, descubriu un castro. O sea, era un Leonardo da Vinci a galega, non? Por eso o chamaron, os primeiros ufólogos, cando chegan anos despois, o bautizaron como el gallego sabio, porque era o único que tiña formación científica e que, ademais, intentaba atopar a explicación a cada un dos casos. Claro. Resumindo moitísimo, el, estudiando as primeiras oleadas de avistamentos de ovnis en Galicia, en toda España, e no mundo, chegou á conclusión de que cada 26 meses producíase un repunte na estadística. Había máis avistamentos de ovnis, coincidindo cos ciclos marcianos, cos ciclos bienales, cando Marte, a órbita de Marte, está máis cerca da Terra. Probablemente é tan simple como que cando Marte está máis cerca da Terra é máis fácil ver unha luz vermella no ceo que se non sabes o que é, para ti é un ovni. Pero bueno, él planteou, e hai un artículo increíble que publicou no diario Pueblo, sí, que era un dos periódicos máis importantes naquela época en España, donde el, meses antes, pronostica que no mes de abril dese ano 1954 vaise producir unha oleada de avistamentos de ovni, porque os ovnis veñen de Marte. Isto está publicado. Eu fume a Hemeroteca Nacional en Madrid e recuperei, está en teletipo, como se chama isto, en digital, tiven que imprimilo ali e tal, pero o teño, está publicado no libro, no Galego Sabio está publicado o artigo, que é unha audacia, porque ti te xogas a túa credibilidade pronosticando algo así, non? Pero chega ese mes, prodúcese unha oleada brutal de avistamentos de ovni, sobre todo en Francia, e xusto nese ano, Henry Lott, estamos falando do ano 54, cando Henry Lott baixaba a desayunar o seu croissant co seu café con leite e abría os periódicos todos os días, atopaba que se falaba dos ovnis, dos marciáns, porque Óscar Ribrea foi o primeiro, pero logo Aimé Michel, un ufólogo francés, retomou esa mesma teoría dos ciclos bienales, a hipótesis marciana, e claro, cando 2 anos despois chega a Tassili coa súa expedición e atopa esas maravillas que ti e máis eu vimos fai pouco, como os cabezas redondas, o grande marciano, e o que escribe Henry Lott é, isto é como eses marciáns dos que fala a prensa. Vale, falaba a prensa deses marciáns gracias a un galego totalmente descoñecido que foi Óscar Ribrea. E por que pensas que non se lle... Quero dicir, non tivo, digamos, ese coñecemento que quizáis merecía. Eu sei que hai tamén un argumento concreto, non? Pero a min a súa historia lémbrame un pouco a Víctor Lisquivén, que, bueno, Víctor Lisquivén escribiu, entre outras cousas, un libro impresionante, La medicina popular en Galicia, pero foi un represor na zona de Pontevedra, non? Salvaxe, un torturador do franquismo, que din que era moi sádico, e entón aí houbo entre, claro, non, ese papel político e ese papel etnógrafo que non foi quen de sair daí, non? O sea, non houbo, quizáis non se puido separar o que o
o seu traballo do que a persoa, non? Entón, non sei se neste caso foi algo semellante por el ter participado na División Azul. Non. É certo que a min eu recibín algunha crítica por publicar unha biografía dun divisionario, sabes tú? Pero Claro. o argumento de peso é que cando eu vou a Ávila, en Ávila está o Arquivo Histórico Militar de Ávila, que é onde están os expedientes militares de todos estes persoaxes, todos estes divisionarios. Aí localicei o expediente militar de Óscar Ribrea, que alucinei, porque o tío era moi valiente, sempre foi moi audaz. Tiven moitos problemas despois cando buscabas nas parroquias da Coruña a partida de nacimiento, porque claro, os datos que eu tiña estaban mal porque el mentiu na súa idade. El púsose 2 anos máis para poder ir á División Azul. Ali están as cartas da súa nai pedindo que por favor, que volte a España, o seu rapaciño, que tal, porque el marchou sin permiso, Claro. Entón, están as condecoracións. El foi condecorado porque Óscar Ribrea na División Azul entrou como motorista de enlace. Entón, el iba en moto dende o alto mando hasta as primeiras trincheiras de combate, foi herido varias veces, por iso o condecoraron. O sea, que era un tío que lle botaba moito valor á vida, Sí. E ali aparece tamén o informe de Falange que en todos os divisionarios estudiaban os seus antecedentes, porque non iban a meter na División Azul a un comunista, a un roxo, lóxicamente, non? E a maioría dos divisionarios xa tiñan pasado, xa estaban afiliados antes a Falange, pero el non. Entón, o que din os documentos é que non hai ninguna precedente político que este tío, este rapaz, non é de Falange, non hai ningún antecedente de simpatía co régimen. O que pasa é que eles queren soldados, ole, carne de cañón, pois queres ir ao frente, vas ao frente. Pero non era un franquista, era católico, eso sí, moi católico. Entón, para él, ir a loitar contra o comunismo, contra o ateísmo, o marxismo, vale, pero non era un franquista. O que pasou con Óscar Ribrea é que era un científico, foi o primeiro na historia da ufoloxía que o que intentaba era atopar a explicación aos casos. Entón, cando ti les os seus arquivos, que eu tuve a sorte de poder acceder a toda a súa correspondencia, a todos os seus arquivos, ves que cando alguén lle preguntaba, oiga, don Óscar, esta fotografía que tomei outro día de tal, non, isto a luna en cuarto menguante, entre as nubes, ten unha explicación. Oiga, que isto tal, non, é un meteorito, oiga, isto é unha inversión de temperatura, tal. Claro, era meteorólogo, o sea, el podía encontrar esas explicacións, non? E no ano 1972, el publicou un artículo devastador, sería moi largo, Borxa, explicarlo, sobre un caso, o caso Humo, que todavía hoxe sigue vivo, todavía hoxe continúa a publicarse en todo o mundo, en todas as linguas, libros e artículos sobre os humitas, que é un fraude que o autor nos confesou a min a principios dos anos 90. José Luis Jordán Peña, un psicólogo industrial, me confesou, mira, isto fixeneo desta maneira, reproducimos como fixo, non hai ninguna duda. Pero no ano 1972, cando toda a comunidade ufolóxica española quería creer en Humo, chega Óscar Ribrea e di, esto es un fraude y lo está haciendo José Luis Jordán Peña por el análisis dunhas fotos que se tomaron en San José de Valderas, en Alcorcón, que, claro, él ve as nubes e como él dedicábase a meteoroloxía, él veía nas nubes cousas que nosotros non víamos. Entón, cando o testigo decía, non, eu tomei as fotos rapidamente e tal, el miraba as nubes e decía, non, estos son estratocúmulos ou limbos que tardan tanto tempo en desformarse desta maneira, estas fotos están tomadas cun trípode a 1 metro de altura durante varios minutos, isto é un fraude o que está detrás este tío, non? E por facer eso, foi erradicado da comunidade ufolóxica, estigmatizado e condenado ao máis absoluto a ostracismo ata moitos anos despois que recuperamos a súa figura, pero que prácticamente hoxe non conoce ninguén, incluso dentro do tema dos ovnis. É moi triste. Efectivamente, completamente, ainda a día de hoxe, para xente da pé, completamente descoñecido, non? E deste tema dos ovnis, algo que sí que me chamou a atención, non? Que hai aí, como é esa relación entre ovnis e meigas? Que sí que me chamou moito a atención este tema.
Sí, é un caso puramente anecdótico. Cando ti empezas a estudiar todos os casos destas mulleres, que, que algunhas delas, solo unha parte, repito, tiñan algunha relación co mundo do curanderismo, co mundo da adivinación. De feito, hai un par de casos moi curiosos que no mesmo informe da Inquisición se recoñece que un noble que perdera unha xoia moi valiosa acude a unha destas mulleres que supostamente tiña unha percepción especial e a muller lle di, non, pois mira, isto o colleu unha das túas serventas, está metido nun tonel, nun albollo e tal, o tío vai e o atopa. E aí non hai nada satánico, é unha muller que tiña unha sensibilidade especial, pero hai moi pouquiños casos, non? E hai algúno no que algunha destas mulleres fala de algo que coñecemos hoxe moito no mundo das aparicións marianas, no mundo da xeoloxía, no mundo dos fenómenos místicos, que era unha relación cun ser femenino, unha muller que descendía do espacio en unha especie de esfera luminosa, que a descripción que fai esta muller hoxe entraría perfectamente no que chamamos encontros cercanos do tipo 3 ou do tipo 4, non? Pero naquela época non existía todavía o termo pratiño voante, ni ovni, entonces ese tipo de cousas sempre eran interpretadas en clave de mística, en clave sobrenatural, pero coinciden moi ben co que hoxe recollemos en moitos casos de avistamentos de ovni. En Galicia temos a punta pala, temos Claro. moitísimos. Aí houve un boom nos anos 90, non, de avistamentos. Penso que foi nos anos 90, non? Ou antes xa. Concretamente, exactamente, en novembre de 1995 explotou unha oleada brutal. Estivemos 6 meses. Mira, para que te fagas unha idea, nós temos posto en marcha unha cousa que chamamos o proxecto Catálogo Galego de Incidentes OVNI. Entre ese primeiro caso fundacional, que é o dos pais de Óscar Ribrea, de agosto de 1945 e novembro de 1995, tiñamos recollidos 400 casos. 400 en todos eses anos, non? Sí. Entre novembre de 95 e xunio, xulio do 96, recollimos máis de 200. Ou seja, Ostras. en 6 meses recollimos tantos casos OVNI como en 25 anos. Por qué? Carai. Que pasou aí? E foi unha locura. Ali todos os meus compañeiros, Miguel Pedrero, Carlos Fernández, Marcelino Requejo, José Lesta, deixábamos a tarxeta aos testigos que íbamos encuestando e lles decíamos, si voltas a ver algo raro a calqueira hora do día ou da noite, ou sabes de algún veciño, de algún parente que ver algo raro, ti por favor avíxanos. E de repente ás 11:30 da noite que ti xa estabas acostándote, te chamaban de que se estaba vindo algo raro en Ribadavia, ou en Lugo, ou en Betanzos, ou en Vigo, e collíamos o coche, salíamos disparados. Eu non sei como non nos matamos neses meses, salíamos disparados polas corredoiras, aí buscando os ovnis. Recollimos moitísimos casos, algúns moi espectaculares, e logo fixemos un estudio estadístico, porque metimos todo o universo de casos nun ordenador, fixemos un montón de cálculos, logo nun mapa de Galicia, que aí é onde empezamos a topar cousas sorprendentes. Os ovnis non aparecen por casualidade, aparecen en un lugar determinado por algo, e chegamos á conclusión de que esa oleada estaba moi relacionada co primeiro proxecto de avión espía no tripulado español, que é o proxecto Xiva, que estaba facéndose na base aérea da Virxe do Camiño en León. Bueno, Claro. sería unha historia moi larga, pero Sí. foron 6 meses de locura e Claro. aprendimos moitísimo desto dos ovnis naquela oleada galega. E para rematar este bloque e entrar xa no final, non? Eu non sei se está relacionado con isto que ti comentas, co que estás a comentar nestes últimos minutos, o que documenta Xosé María Castro Viejo relacionado, non sei se lembro cun humanoides, non? Ou algo así, unhas entidades extrañas, que é un tema moi interesante tamén. Sí, porque o tema dos humanoides, existen unha serie de fenómenos que son universais, que están en todas as culturas, en todas as tradicións, pero
que son interpretados en función do teu contexto cultural, da túa lingua, da túa tradición religiosa. Por exemplo, dende 1985, máis ou menos, que en Estados Unidos publicanse 2 libros, Intrusos, de Bud Hopkins, e Comunión, de Wendell Strieber. Entón, empeza a falarse en toda España, en toda Galicia, recollimos moitísimos casos dos visitantes de dormitorio. Visitantes de dormitorio sería o mesmo fenómeno que o das abduccións, os raptos extraterrestres, que estaba recollido na literatura dende antes, nos que os testigos, as testemunhas, describen unhos seres de pequeña estatura, grandes cráneos, bla, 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 o típico. Ese fenómeno de visitantes de dormitorio está documentado na literatura médica dende fai séculos como parálisis del sueño. Ese fenómeno da parálisis del sueño, que se caracteriza porque efectivamente unha persoa no seu dormitorio de repente ve sombras oscuras, ve entidades que interpreta en función do seu contexto, eso se aparece nos tratados, nos procesos da Inquisición, e se chaman íncubos e súcubos, os demos masculinos e os demos femeninos que aparecían nos dormitorios. É dicir, en África está documentado, en Centro Europa está documentado, o síndrome da bruxa, que te rouba a respiración e que entra no teu dormitorio. É dicir, é un fenómeno puramente psicolóxico, mental, pero que en función da época e do contexto chamase dunha maneira ou de outra. Entón, Castroviejo, que fixo moitísimo trabajo de campo, encuestou a montones de testigos, claro, ten recollidos un par de casos interesantísimos de aparición de esas entidades pequenas, cabezonas, diminutas, como os cabezas redondas que vimos en Tassili, pero nun velatorio en a Costa da Morte ou no rural galego, ¿no? Pero claro, o fenómeno é universal, pode manifestarse en calquera parte do mundo. Levamos sobre 1 hora e 20, entón vamos entrar xa no final. A verdade é que un tema super apaixonante, non? Pero eu quería facerche unhas preguntas para rematar. E é que, bueno, ti tamén tes estudado, investigado todo o que ten que ver co espiritismo, de feito é un tema moi popular tamén mediante o cine, non? Mais aquí en Galicia temos algo que se chama O Corpo Aberto, que, por certo, hai unha película sobre iso moi boa. Entón, non sei se nos podes falar deste tema brevemente. Sí, é maravilloso ese concepto, además que moi galego, moi galego, Sí. Corpo Aberto, hasta a palabra soa ben, carallo, é moi bonita. Os corpos abertos, en todo o mundo existen persoas que nacen con algunha habilidade especial, non? Que algo se lles dá ben. Amadeus Mozart compoñía sinfonías con 7 ou 8 anos. Eso é paranormal, máis sobrenatural que eso non existe nada. Ou xente que ten a capacidade de pintar como os ángeles, ou bailar, ou escribir poema, non sei. Que teñen algo que non teñen os demais. Entón, hai persoas que teñen unha sensibilidade especial para percibir cousas. No ámbito da parapsicoloxía os chamamos psíquicos ou paragnostas. No ámbito do espiritismo chamanse mediums, que creen que esa información chega dende un máis alá. En todas as religións animistas están os pais de santo, as nais de santo, os chamans, os homes medicina, xente que ten unha sensibilidade, as meigas, algunhas das nosas meigas tamén, pero en Galicia temos un termo moi particular que é o de corpo aberto, que son persoas que supostamente nacen algunhas unha seña física particular, unha cruz no paladar ou algún tipo de anomalía fisiolóxica, que é o que os señala, pero que son corpos abertos ao alén. Son persoas que teñen a súa aura, digamos, ou a súa mente, a súa capacidade de percepción aberta ao que outros non ven. Entón, eles son os que... A imaxe icónica sería o do rapado Sexto Sentido, cando lle di a Bruce Willis que a veces veo muertos. Non, pois eso sería un corpo aberto en Galicia. Un corpo aberto, claro. Que teñen a capacidade de ver o que os demás, e que poden ver a Santa Compaña, poden ver as ánimas, poden ver espíritus, poden ver cousas que os demais non ven. É algo moi galego e moi bonito, eso dos corpos abertos.
É que aquí a verdade é que temos de todo, e sin facer de menos a outros povos, outras culturas que tamén as hai impresionantes, a verdade é que temos de todo. De todo porque fomos moitos séculos o repositorio de todas esas crenzas a través do Camino de Santiago. E o Claro, feito de que o tribunal é moi importante tamén. O feito de que a Inquisición chegase a Galicia máis tarde que a ningún outro curruncho de España tamén señalaba Galicia como lugar donde podías esconderte, donde podías escapar, donde podías protexerte da Inquisición porque non estaba claro. en Galicia. Entonces, calquera muller ou calquera home que fora acusado de bruxería xa sabía que a donde tiña que ir a refuxiarse era Galicia. Claro. Ti que percorriches medio mundo, estiveches convivindo con bruxos, bueno, tes contado historias impresionantes en Haití, en outros lados, e que os acompañaches ao mundo dos espíritus e todo isto. Ti tes, quer dicir, atopado semellanzas co que tivemos en Galicia, hai semellanzas neste tipo de crenzas e de rituais? En Galicia, este é un mensaxe para Rafa Quintiá. Aquí os antropólogos teñen moito traballo pendiente. E os arqueólogos tamén. Matías, isto vai por ti. Aquí queda moito traballo por facer. Porque temos algúns indicios, todavía son solo indicios, da presencia de cultos a diosa Nai, por exemplo, na prehistoria galega. Hai algúns indicios, hai que traballar moito todavía, fai falta moito apoio da Universidade, da Xunta de Galicia, porque a maioría dos académicos, cando eu falo con eles, son moi prudentes antes de sentenciar. Bueno, Claro. parece que algo hai, pero aínda non temos traballos definitivos. E pasa o mesmo co tema das plantas de poder. Existen xa, isto, a ver, collelo con pinzas, o que vou a decir. Só. Pero sí, eu sei que xa hai algún traballo de análisis químicos que se fixeron, mira, aquí Sandra podría falar máis que eu, quizá, de restos que se atoparon en cazoletas, por exemplo, en petroglifos, en castros, que parecen ter un uso ritual e que, ao ser analizadas, presentan restos de alcaloides de o que chaman os bruxos plantas de poder. Si puidésemos documentar que xa en Galicia tamén existiron esos rituais, incluyendo psicotrópicos ou plantas sagradas, que en Galicia hai por un tubo, que poidesen levar ao mundo dos espíritus, aqueles primitivos chamáns galegos ou bruxos galegos, pois podríamos falar con máis autoridade de que aquí en Galicia tamén, non? Pero hai outra pista que non se so ter moi en conta, e son os petroglifos. E nós, ademais, tivemos unha experiencia en Tassili magnífica con eso. Fai uns anos, en Portugal, hubo un congreso moi interesante sobre chamanismo, o que asistiron expertos de todo o mundo. Era moi interesante, sobre todo, os antropólogos e os arqueólogos que viñan da Unión Soviética, da Rusia, comparando os petroglifos galegos, os motivos que temos aquí, as espirales, ese tipo de cérvidos, ajedrezados, ese arte rupestre galego, que aparece exactamente igual en covas, en abrigos, en Italia, en Venezuela, en Canadá, en Tassili los hemos visto. Entón, claro, como é posible que os nosos antigos plasmasen exactamente as mismas figuras? Para os máis crentes en a teoría dunha cultura nai, Atlántida, Lemuria, non, é que existiu unha cultura que se estendeu ao continente perdido. Eso non, eu non comparto esa teoría. E logo tampouco podemos imaginar que existesen como contactos entre Venezuela e Galicia. Claro. Fai miles de anos, é imposible, non? Ou entre en Galicia, bueno, Galicia e Italia, quizá, pero moi difícil. E que presentaban eles como posibilidad? Que o consumo de determinadas plantas, isto sí é certo, está demostrado, xera un tipo de alucinacións nos que ti ves na túa mente ese tipo de figuras espirais, de ajedrezados, e que parecería razonable que un chamán fose galego, fose ruso, fose venezolano ou da Amazonía, se utiliza o mismo tipo de plantas chamánicas, tivese o mesmo tipo de experiencias, de vuelo chamánico que chaman eles, non?
claro, Eso podría ser moi interesante, pero queda moito traballo por facer por todavía desas facer. cousas. Xa agora sí, para rematar, quería facerche, bueno, dúas preguntas, non? A primeira é, onde pode mercar a xente os teus traballos, incluído tamén, bueno, a revista El Ojo Crítico, e por outra parte, se ti ao longo destes anos que tes traballado tamén en, bueno, en investigar todo o que ten que ver o mundo das sectas, as estafas, etcétera, se ti tes atopado algo en Galicia, por exemplo, inexplicable, algún feito que ti, pois agora mismo non lle atopes explicación. Ostras, que boa pregunta, que boa pregunta. Pois, desgraciadamente, a inmensa maioría dos casos que investigamos teñen unha explicación. Solo fai falta intentar atopala, investigar. Se ti chegas a unha escena do crimen, hai un morto e nadie investiga, pois ese crimen non se resolve. Queda como Claro, un misterio, queda como un enigma, non? Claro, o que hai que facer é intentar atopar ao culpable. Hai algúns casos moi curiosos, xa falaremos un día, se queres, dos lobisome aquí en sí, Galicia. Lobisome, dende o punto de vista da criminoloxía, asesinos en serie que matan, que realmente matan, non? Hai algúns casos da crónica negra da historia criminal moi curiosos, algúns casos de poltergeist un pouco estranos, porque a inmensa maioría ten explicación, pero en xeral, cando ti investigas un misterio coa intención de resolvelo, si lle botas suficiente tempo e cartos, consigues atopar a resposta. atopas, claro, claro, claro. Sento ser un aguafiestas, pero esta é a miña experiencia. Claro, sí, sí, sí. Falabas de lobisomes, viume á cabeza agora a conversa tan interesante que tivemos o sábado, sobre Roma Santa, non? Que eso tamén dá para falar moito, a verdade. Sí, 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 hostia, Roma Santa, un bello amigo meu. E nada, eso, o que che comentaba tamén, eso, un pouco, pois, onde pode a xente adquirir os teus libros. Supoño que pedindo nas librerías a súa zona, non? É difícil porque son moi pouquiños exemplares os que se imprimen de cada un. Algúnha vez chega unha petición dunha librería, pero o máis rápido a un clic hai unha páxina da editorial que chamase, sería www.elojocritic, ai, perdón, sempre o digo mal, www.editorialelojocritico.com. Aí están todos eses libros. Tamén están gracias a unhas amigas en outras web, en secretshop.website, en Todo Colección tamén se poden atopar, en Amazon tamén, e logo hai unha editorial unha librería de Pontevedra, a librería Urobos, que Sí. son uns amigos moi xenerosos, encantadores, e que van levando os meus libros por todas as ferias de libros de Galicia. Están sempre en algún sitio, en Ourense, en Lugo, na Coruña, pero son un pouco itinerantes, ¿no? Pero buscando tamén librería Urobos, eles tamén os teñen. Pois con estas recomendacións deixámolo aquí, a verdade é que tocamos un tema superinteresante que eu tiña moitas ganas de falar xa dende hai tempo, pero especialmente dende esa aventura que tivemos no Tasili. A xente que nos está a escoitar, tanto este podcast como todos os que facemos, pode velos na nosa canle de YouTube e escoitalos tamén en iVoox e en Spotify. Nada, pola miña parte, Manuel, agradecerte que fagas parte, aparte teño que ver concretamente, pero penso que é o podcast número 200 Orgullo Galego, ou seja que darte as grazas por dispor do teu tempo para falar destes temas, non? Non, gracias a ti, Borja. Continuarei esperando ansiosamente que empecen a salir cousas en Orgullo Galego de Tasili, que xa Sí, tardades. seguro que nos está escoitando Rafa, e aí temos un pouco unha estrategia para que todo isto saia previo ao que vamos a mostrar, porque, bueno, ainda non quero dicir nada, non, pero ti ben o sabes que o que vai saír eu creo que, nesta vida hai que ser humildes, non, pero eu penso que o que vai saír é histórico, sobre Eu, Tasili. de verdade, eu que leín todo o que se publicou de Tasili, que preparamos moitísimo a viaxe a expedición, afirmo que é caralludo o que vai salir de Tasili. Espectacular. O que fixemos ali non o fixo ninguén antes. É que é así, as cousas como É son.
É así bueno, descubrimos, disfrutamos, a verdade é que fomos un grupo que moitas veces, eso comenta moito Rafa, e é certo, non? Que moitas veces nestes grupos pode haber friccións, problemas, e eu penso que saiu todo moi ben e penso que se vai reflexar nos traballos que van a sair próximamente. Eu penso que sí. Eu tamén esperaba que en algún momento surdira algún tipo de conflito, sobre todo polo cansancio, ¿no? Porque íbamos a morte. O sea, Sí, eso sí, sí, xa sí. se contará cando saia todo, que tiñamos que montar todas as noites a tenda de campaña porque dormimos sacos de dormir, aproveitábamos a luz do sol ata o final, hasta que era de noite, chegábamos para montar as tendas a de noite agotados, hubo días que camiñamos máis de 20 kilómetros por eses Sí, terrenos terribles, con heridas, eu fodín unha rodilla, sí, sí. pero foi espectacular, foi espectacular. Cando te apaixona un tema, sabes sobrepoñerte, non, a todas as incomodidades e dores que poidan vir, e eu creo que foi eso, e precisamente eu creo que por eso o Diego sempre di, non, que fomos a expedición que subiu a parte de arriba nun tempo máis curto, os que máis vimos, non, quero decir, eso notase moito cando tamén vas disposto a todo e aberto a todo, non? Home, tiñamos un líder moi bo, que Rafa era o que os motivaba simplemente ver os gritos que pegaba cando chegábamos a un abrigo con Sí, pintura. sí, Hostia, sí, sí. carallo, mira, mira, mira. Cando Sí, sí, atopábamos sí. os restos arqueolóxicos, as cerámicas. Bueno, foi... Estou calentando a audiencia para que teñan máis ganas todavía de que saia Sao de Tassili, Sí, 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 sí. Pois nada, Manuel, darche as grazas, como digo, próximamente nun futuro faremos seguramente outro podcast porque todos estes temas dan para máis como digo, agradecerte. A ti, unha aperta moi grande. E a xente que nos está a escoitar, darvos as grazas por chegar ata aquí. Levamos 1 hora e 39 minutos, deixámolo, convídovos a máis podcast Orgullo Galego. Nas próximas semanas vamos estar publicando novos temas moi interesantes relacionados coa historia de Galicia, encoméndovos a escoitalos nas nosas plataformas. Moitísimas grazas, chao.